Xunta de Galicia quere agradecer o esforzo e entrega do persoal sociosanitario durante este tempo de pandemia. Faino a través dun vídeo, Xulia. Con este vídeo queren agradecer todo o esforzo, entrega, dedicación e compromiso de todo o persoal sociosanitario de todas as residencias de Galicia que durante todo este tempo de pandemia traballaron sen descanso para protexer os colectivos máis vulnerables. Falamos dos maiores e tamén das persoas con discapacidade. E este vídeo quixeron poñerlle rostro, o rostro de Juan, un usuario desta residencia de Arteixo que é un gran afeccionado ás maquetas. Juan pois é o exemplo de que a ocupación significativa é o que dá sentido ás nosas vidas. Din que manter as mans e a mente ocupadas axuda a superar o estrés e a ansiedade. E senón que lle lo pregunten a Juan, o protagonista do vídeo, co que a Xunta quere mostrar o seu agradecemento a todos os profesionais sanitarios de Galicia polo traballo que realizaron. Estou moi contento e moi agradecido, máis que nada agradecido. E podo dicir que son maravillosas todas elas. Aos seus 91 anos, Juan, que estivo a maior parte da súa vida emigrado, superou con éxito o confinamento grazas a poder manter viva a ilusión por seguir facendo maquetas. Durante a pandemia, pois moitas persoas usuarias tiñan certas necesidades. Un era de Juan, que quería seguir facendo as súas maquetas. Entón, pois, moitos compañeros trouxeron os materiais da súa propia casa. As caixas de froita, palillos, espuma, etc. Aquí non me falta de nada, me dan esta facilidade de poder estar aquí ensuciando isto. Ruído non, procuro non facer ruído. Juan séntese ali como na propia casa. Igualiño, ou mellor. Esta noite estuve toda a noite traballando. Había unha cosa que non me salía, saliu. E me acostei ás 8 da mañá. Juan contounos o seu segredo para estar así de ben. Non fumo, non bebo, nin bailo apretado, pois estaba loro.